Ao longo destes 25 anos, a Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira tense convertido nun referente en toda Galicia. A ampla oferta formativa unida á incorporación das últimas novidades tecnolóxicas fan que cada ano saian destas aulas grandes profesionais do mundo do mar. Unha institución que pasou de atender a demanda urxente da sociedade a construir unha referencia educativa estable que ofrece recursos humanos cualificados fundamentalmente destinados a pequena e mediana empresa relacionada coa pesca, coa actividade marisqueira e coa industria do transporte marítimo. Non quero finalizar sen antes amosar o noso agradecemento á Consellería do Mar e á Conselleira do Mar Rosa Quintana por todo o apoio que está realizando en aportar os medios e recursos que facilitarán, sen lugar a dúbidas, un ensino de calidade adaptado aos cambios tecnolóxicos. Precisamente a Conselleira do Mar quixo recoller o guante lanzado polo director do centro co anuncio do incremento das inversións de cara ao próximo curso, co fin de facer máis atractiva a formación en materia pesqueira e garantir o relevo xeneracional. Queremos manter e ampliar a nosa oferta formativa regrada e non regrada. Estamos satisfeitos co deber actual, pero precisamos máis. Por iso, para os próximos 2 anos vindeiros, destinaremos máis de 1,5 millón de euros para cursos de ensinanza pesqueiras non regradas co obxecto de garantir ese relevo xeneracional do que falamos. Tamén o alcalde de Ribeira quixo agradecer o esforzo inversor da Consellería que permitiu consolidar a oferta formativa, aínda que incidiu na necesidade de completala co ciclo superior de Ponte e outras modalidades de formación non regrada. Oferta formativa que eu creo que está cumplida pois no que é todo o grado de máquinas e é que nos gustaría pois seguir traballando para conseguirlo tamén no que é o ciclo superior de Puente, aquelas pois ofertas formativas non regradas que moitas veces como a formación de mariñeiro pescador, que así como se abre o que é pois a inscripción en ese mismo día queda pechada. O acto concluiu cunha visita ás instalacións onde os asistentes puideron coñecer os navegadores de última xeración ou contemplar unha exposición de cartas náuticas e motores.